O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta anterior. Traense as actas do 3 de febreiro de 2021, a do 7 de abril e a do 29 de abril de 2021. Bueno, pois, neste caso, se se aproban, se non hai algún problema coas actas estas? Moi boas tardes a todos. No, para a nosa banda, o noso voto vai a ser a favor. Pois entonces procedemos a votar este punto. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Sí, xa está, por unanimidade. O segundo punto da orde do día é a aprobación se procede do dictame de incorporación dos anexos 1, 2 e 3 ao texto da ordenanza municipal para a protección e conservación de camiños e vías públicas municipais en relación coas operacións de saca de madeira. Tivo lugar a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno o xoves 27 de maio, na que se dictaminou por 4 votos a favor, 3 de Adiante Melide, 1 do PSDG-PSOE e unha abstención do Partido Popular, acordar dictaminar favorablemente este asunto. E o dictamen é o seguinte: aprobar os anexos 1, 2 e 3 que se transcriben ao final do acordo para a súa incorporación ao texto de ordenanza municipal para a protección e conservación de camiños e vías públicas municipais en relación coas operacións de saca de madeira, aprobada definitivamente na sesión do 7 de abril de 2021. Someter os ditos anexos á información pública e audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia e taboleiro de anuncios do Concello polo plazo de 30 días para que os interesados poidan presentar as reclamacións ou suxestións que estimen oportunos. Publicado o anuncio no BOC, simultaneamente publicarase o texto dos anexos no portal web do Concello mediante anuncio na sede electrónica. Despois, ademais, a tramitación igual que todas as ordenanzas. Pois ben, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois, como xa adiantamos na comisión informativa e considerando que este punto ven de novo ao pleno un mes e medio despois de ter o goberno aprobado esta norma, sabendo ademais que é unha norma que ten unha dilatada tramitación nesta corporación, porque ven do ano 20 e da que temos discutido abondo neste salón, o que non podemos deixar de asistir é aos administrados, e entendéseme o que di neste caso o Partido Popular. O que pedimos dende aquí é unha mellor e máis dilixencia e que estas cousas non pasen para que ningún posible afectado poida quedar indefenso por non ter uns anexos. E, aínda que nós seguimos compartindo o noso sentir sobre a sobreregulamentación que no seu caso se fixo en este sector, non queremos que quede incompleta administrativamente, é dicir, é potestativo, ademais é o texto do que vimos xa discutindo. Por eso, mantendo, e queremos que quede claro, a nosa posición inicial, sí que apoiamos, por suposto, que o texto estea completo, non pode ser de outra maneira. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español. Pouco máis hai que dicir do que se falou xa na tramitación e evidentemente votamos a favor. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o señor Iglesias, portavoz de Adiante Melide. Gracias. Bueno, a ordenanza de operacións saca de madeiras foi aprobada en sesión plenaria o 7 de abril de 2021 e publicada no BOP o 20 de abril de 2021. Por lo tanto, leva escasamente un mes publicada e se trae a relación de anexos para completar a ordenanza e así poder proceder a súa publicación definitiva, porque está cunha publicación inicial, non? Por lo tanto, é o procedimento administrativo que cabe levar. Por lo tanto, vamos a apoiar o procedimento. Moitas gracias, señor Iglesias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, señor alcalde, nós non imos facer uso de segunda quenda porque non nos parece procedente. Moitas gracias. Ten a palabra. Gracias. Gracias. Procedemos, entón, a votar este punto. Votos a favor. Por unanimidade, pasamos ao seguinte punto.
terceiro punto da orde do día é a aprobación, se procede, do dictame sobre a acción de conta da aprobación da liquidación orzamentaria correspondente ao exercicio 2020. Bueno, como se trata dunha dación de conta, se queren leoa, senón, pues, dámonos por enterados, non? Non é necesario, temos o expediente, dámonos por enterados. O punto cuarto da orde do día é a aprobación, se procede, do dictame de dación de contas da resolución da alcaldía número 268/2021 de data 19 de maio de asunto aprobación da modificación do día 18 de maio de 2021 do proxecto reforma do acceso do campo de fútbol municipal, campo do CIDE, Estrada de Golada Melide a Coruña, incluído no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2021 da Diputación da Coruña. Trátase do mismo, dunha dación de conta dun decreto. Dámonos por enterados. Vale. A dación de conta das resolucións da alcaldía, da que tamén dispoñen. Mocións, robos e preguntas. Ten a palabra por favor do Partido Popular. Ben, no caso do Partido Popular, tendo robos, ou preguntas, se o estimades oportuno, ou información sobre dúas cuestións que vimos apreciando. Ben, sabemos que a obra máis importante en canto a equipamento desta vila está a piques de poñerse en funcionamento, que é o Centro de Saúde, e este Concello fixo a parte que correspondía, que decía a que obrigaba o pertinente convenio ca Consellería de Sanidade. Ben, na Rúa Ourense queremos pedir a esta corporación que se faga un estudo do tránsito viario previo para que antes da súa apertura non se produzan ningunhas cuestións que poidan afectar a seguridade vial e tamén ao propio viandante, porque hai xustamente pintado un paso de peóns na saída do que se supón que será o aparcadoiro do persoal do Centro de Saúde. Por lo tanto, consideramos que aí debe facerse un estudo, unha reorganización para que non haxa ningún tipo de cuestión. En canto que a señalética vertical e horizontal xa está posta, pero consideramos que aí débese priorizar o peatón porque vai haber moita xente que igual pode confundirse. E o mesmo, nesa mesma liña, xa aproveito a quenda de palabra, para que se faga nas intermediacións do Mestre Pastor Barral, que como está sendo urbanizado e tamén se vai a poñer a mediados deste mes en funcionamento o supermercado en cuestión, estamos preocupados polo tránsito rodado. Sabemos que tamén é certo que está en execución a obra da primeira parte do Campo Grande e iso dificultará, pero dende a nosa formación queremos que ben Policía Local ou os técnicos competentes en urbanismo fagan os estudos pertinentes, porque xa de saída vimos unha cuestión que parece incoherente pero de fácil subsanación, e máis nada. Muchas gracias. ¿Alguna otra cuestión? ¿Una pregunta de alguno de ustedes? ¿No? Pues levantamos la sesión, ¿no? Se acaba. Acabaches. Sí. Bueno, pues damos por acabada esta sesión plenaria. Muchas gracias a todos y a todas.